Saúdos, como están? Hoxe venres dedicamos o tempo da entrevista a coñecer todas as reivindicacións e toda a actualidade que nos chega dende a plataforma SOS, Sanidade Pública de Santiago de Compostela. Para iso xa me acompaña o voceiro deste colectivo, así que saudamos xa a José María Dios. José María, hola, boas noites. Como estás? Dicía eu que te temos aquí como voceiro desta plataforma, é un cargo no que se estrea vostede, porque a plataforma, por decirlo de algún xeito, volve a revitalizarse. Entrou nunha nova etapa despois duns meses un tanto paralizada, non? Sí, efectivamente, estuvo como portavoz anterior o membro de Esquerda Unida e a verdade agora estaba un pouco parada, levábamos en 6 meses 2 reunións con pouca xente que participaba, de feito na última reunión éramos 4 organizacións. E, bueno, decidimos facer o cambio de portavocía, xa estaba así estipulado nos estatutos de SOS e, bueno, me correspondeu a min coller a portavocía. Tuvemos 2 reunións hasta agora e o máis importante é que na última reunión había 32 entidades representadas en esta reunión, non? E, bueno, cada un plantexando, porque máis que nada foi unha toma de contacto, presentarnos, a ver quenes éramos cada un, e, bueno, a mí me toca facer de portavoz de todas estas entidades que, si se pudera profundizar na problemática de cada unha, veríamos que de verdade é moi importante esa problemática. Para a xente que non vos siga ou que non vos coñeza, que tipo de entidades e plataformas das que falabas forman parte deste colectivo? Bueno, pois desde as asociacións de usuarios do CHUS, as asociacións de diabéticos, a asociación de oncolóxicos, asociacións de grupos que tratan as drogodependencias, os de Alzheimer, me deixo no tinteiro moitas, pero te podo decir que eso sobre 32 agrupacións. Hai tamén partidos políticos, hai tamén sindicatos, hai tamén organizacións científicas, é dicir, o pulo de xente que estamos agora representando eu creo que é considerable, moi importante, e insisto, cada un coa súa problemática, que a veces se conxunta porque a raíz do problema é que os recortes, como di a plataforma e como di a plataforma nacional, os recortes matan. Entonces ese é o lema que estamos intentando visualizar e que a xente se dé conta de que evidentemente non invertir en saúde, non invertir no sistema sanitario público é perxudicial para a propia sociedade, perxudicial para o propio sistema. É dicir, que se non invertimos hoxe o vamos a ter que pagar mañán e, por desgracia, se teñen cartos, porque moito do que se está utilizando de recursos públicos está indo a mans privadas. Cal é o vosso obxectivo? Cal é a vosa misión? O que queredes conseguir con esta plataforma? Pois máis que nada visualizar que o sistema sanitario non se pode desmantelar. É dicir, o sistema sanitario que nos concedimos durante moitos anos foi un sistema que nos permitiu unha calidade de vida que eu creo que foi o avance máis importante, igual que a creación da lei de dependencia foi ese cuarto pilar do estado do bienestar. O sistema sanitario que nos tiñamos, estamos falando hai 10 e 15 anos, era un sistema sanitario dunha calidade excelente, con uns profesionais excelentes, cunhas infraestructuras excelentes, estaba considerado un dos mellores do mundo, e en este momento, calquera que este dentro e calquera que o este utilizando, se dará conta que se perdeu moita calidade asistencial, pero non por culpa dos traballadores, evidentemente os traballadores e os funcionarios que estamos no sistema, eu creo que con moito esforzo que están facendo para que o deterioro non sexa tan evidente, non? Pero eu creo que se desde a propia administración non se poñen os recursos para que o sistema sanitario público sexa universal, sexa gratuito, funcione, pois evidentemente o deterioro vai a ser en moitos casos irreversible e, como acabamos de ver na recente manifestación de hepatitis C, para moitos dos enfermos irreversible total. Cal é, Xosé María, a situación na área de Compostela a nivel sanitario? Porque estamos vendo, por exemplo, falamos moito estes días das saturacións que está sufrindo o Hospital Clínico no servizo de urxencias. Non sei se este servizo o máis necesitado ou máis afectado por esas recortes, ou hai tamén outras áreas tamén importantes. Claro, é que é un círculo vicioso. Que se saturen os servizos de urxencias ben precedido de algo, e ben precedido de que, se non se sustituyen os profesionais, evidentemente as consultas de primaria se masifican. Se hai listas de espera nas consultas de primaria, esa xente ten que ser atendida en algún momento. Para ser atendida tendrán que recurrir ao que consideran que é o máis rápido e o máis eficaz, que moitas veces nin é o máis rápido nin é o máis eficaz, eso é o médico de cabeceira, pero recurren aos servicios de urxencia. A mí me fai gracia escoitar desde a Consellería puntual. Isto é un caso, pero levamos con un caso puntual dende Nadal.
E se está dicindo que é un caso puntual. Non é un caso puntual. Se tú resolves individualmente un problema que está sucedendo nun servicio de urxencias, recordemos que en Vigo estuveron en folga os personal porque pedían un médico, é dicir, non pedían ni melloras salariales ni melloras laborales, pedían un médico máis porque se veían desbordados. Se concedeu tarde, mal, arrastro. É dicir, non é que sexa un problema puntual, é un problema estructural, porque se non se sustituye a xente, entonces hai colapso. Se hai colapso, hai listas de espera. Se hai listas de espera en primaria, a xente se busca a vida, evidentemente trata de resolver o seu problema e se vai aos servicios de urxencia. E se os servicios de urxencia están limitados para un número de persoas determinada e por unhas circunstancias especiales eso aumenta, pois vai haber colapso, evidentemente. E depois, se esa xente que entra polo servicio de urxencias non pode ser canalizada a pois os que necesiten ser ingreso, pois entonces, claro, o colapso é evidente e en algún lado se estabiliza esa xente que suele ser nos servicios de urxencia. Ademais dos servicios de urxencia, non sei se hai outras áreas ou especialidades nas que tamén detectades necesidades. Sí, sucede, é dicir, eles utilizan unhos ratios para colocar un médico, para colocar unha enfermeira, para colocar, e ese ratio se ve desbordado en moitos momentos. Entón, en vez de actuar previamente, porque se non sabemos que todos os nadales e todos os xaneiros e todos os febreiros vai haber un pico de máis asistencia de públicos centros sanitarios por culpa da gripe, é dicir, se eso non o sabemos, pois non podemos ir a resolver o problema cando está o colapso. É de sentido común que si se vai a producir o colapso, porque se produce todos os anos e non de forma puntual, sino durante toda a temporada de procesos gripais, pois entón isto tens que prevéelo e antes de que suceda, pois actuar. É dicir, a donde vou para concretar na pregunta cales son as circunstancias puntuales? As circunstancias puntuales en Compostela son as mismas que en Vigo, as mismas que en Ourense, é dicir, é unha falta de recursos para o sistema público que, é dicir, pensemos que o 48% dos cartos se están destinando á sanidade privada. Os cartos que se destinan á sanidade. É dicir, eso non ten explicación. Se se están detraendo 2019 traballadores menos nos últimos anos que traballan na sanidade. Como se suple eso? Co esforzo das demais persoas que se quedan a traballar. 436 millóns de euros menos. Bueno, o vemos, é dicir, eso non son datos que me invento, vemos nos presupostos que cada ano se dan, a Consellería de Sanidade baixa en X millóns para atención primaria e X millóns para especializada, e eso ten unhas consecuencias. Para darnos un exemplo, Xosé María, destas consecuencias, nos trouxestes aquí a Santiago Televisión unhas imaxes, unhas fotografías que nos facilitaron dende a Asociación Compostelana de Diabéticos, que queredes poñer como exemplo do que está ocorrendo. Claro, é dicir, estamos falando de que hai unha mala calidade asistencial e de infraestructuras. Calidade asistencial mala non me refiro aos profesionais, senón ao sistema que non dá a cantidade de profesionais que se necesitan para cada situación. Estamos vendo imaxes dos produtos que se utilizan ou ben para poñer a insulina ou ben para medirse a nivel dos aparatos de glucemia capilar. Vemos estas lesións, é dicir, non son as máis dramáticas, sendo moi dramáticas. Estos son lesións que se producen e están tomadas nos servicios de diabetes. Son lesións, mirade, eso é algo alucinante que se poda producir eso con unha simple inyección subcutánea. É algo increíble, porque a calidade dos produtos que se utilizan é mala. É dicir, isto xa o denunciou a Asociación de Diabéticos, xa o denunciou no Parlamento 2 veces, pero é dicir, non fan caso. E non é só eso, é dicir, temos imágenes, eu non as trouxen, pero temos imágenes que tamén me pasaron de radiografías cas agullas dentro, agullas que se rompen, se pon e se queda dentro a agulla, co cual hai que ir a un proceso cirúrxico para poder abrir, vaciar a agulla. É dicir, son situacións que non se explican, non? Como por aforrar, pois non sei canto pode valer unha agulla, pero por aforrar nunha agulla que antes tiña un mínimo de calidade e que agora non a ten, as secuelas son estas. É dicir, non se están dando as tiras, e iso outra demanda que fan os diabetes, non se están dando as tiras a xente que en realidad facía controles para non entrar nunha hipoglucemia ou non entrar nunha hiperglucemia. Xa se ven casos de xente que entra nunha crise de hipoglucemia, que dicir, tratar unha hipoglucemia ou tratar unha hiperglucemia é super caro, é carísimo, hai unha cantidad de recursos que hai que demandar por non facer un control previo porque non se lle dá unha tira de glucemia a un paciente. Pois bueno, parece moi ruín, parece algo que estamos dicindo, bueno, estamos aforrando en que? En que? Porque ao final te sale máis caro. O tema dos de hepatite, evidentemente, tratar un paciente con hepatite é caro, pero se ese paciente hai que facerlle un trasplante, é 3 veces, casi 5 veces o que vale un tratamento curativo, porque non é paliativo, e o trasplante de rilo mellor nin é curativo. É dicir, estamos aforrando en dar unha medicación que ao final nos vai a aforrar moitos máis cartos, non? Entón non se explica como se pode ser
mellor eu evito os calificativos, porque eu insisto, vou a ser o portavoz de diferentes agrupacións, entonces non é unha cuestión persoal miña de que eu estou sendo portavoz das demandas que nos están dicindo as asociacións do que lles está pasando. José María, xa para rematar, que estamos xa fora de tempo, coméntanos un poquinho, porque creo que tedes unha concentración nas vindeiras semanas. Sí, temos unha reunión o día 9 de todas as agrupacións para poñernos de acordo no manifesto que vamos a leer e na actividade que vamos a facer. Vai a ser unha concentración ás 8 da tarde no Toral, en Compostela, e ali nos vamos a concentrar os membros da plataforma. Cada agrupación vai a poder levar e vai a levar os seus eslogans reivindicativos que consideren que se poden expoñer nunha concentración destas características, e eu invito a xente, tanto que sean usuarios como que sean profesionais sanitarios, que sean pacientes, que sean doentes do servicio de atención primaria ou do servicio dos hospitais que estén relacionados coa comarca, pois que se concentren si consideran que está habendo un recorte na sanidade pública tremendo, non? E que ao final vai a ser situacións, como decía, irreversibles. Pois, José María, quedamos con este convite para esa concentración. Hoxe temos que despedirnos e darlles grazas por estar connosco. Nada, gracias a vos. Grazas tamén a todos vostedes e pasen moi boa fin de semana.